Na fraga celmosa da nosa terra alenta un latexo de misterio e maxia. Entre as sombras avesías da anoitecida buliga unha cándida luzada, o asexo dos seres do agocho e o crepúsculo, dos ritos de noitébregos agoiros. Amosade, pois, a fasquía da vosa presenza neste postremo requirimento e abride as portas do alén á descuberta do segredo. Esperta ánima a quedada do máis alá, no frémito do maxín, e móstranos a fonda cerna de raigame das nosas lendas vivas. Hai historias e lendas que a todos nos contaron nalgún momento da nosa vida que tiñan por obxecto provocarnos medo ou terror. Son lendas que falan de seres maléficos dos que debemos protexernos, lugares aonde non ir ou entrar, vivencias e encontros que debemos evitar. Entre os moitos seres e lugares deste tipo que coñecemos, as bruxas ou meigas son dos que máis misterio provocan en nós, tanto pola súa vixencia como pola súa existencia certeira. Seres que moitas persoas aínda visitan na actualidade para buscar remedios ou meigallos, pero das que descoñecemos a súa vida oculta e reservada. Existen os encontros de meigas, os seus rituais nocturnos ao redor do lume. Neste programa, imos achegarnos a esas lendas que tantas veces escoitamos a través das testemuñas dun pequeno lugar do concello de Malpica que é Monte Neme, a carón da parroquia do Centro Oleiro de Buño. O concello de Malpica está situado no corazón da Costa da Morte, sobresaindo sobre o mar nunha abrupta e salvaxe paisaxe que engaiola pola súa cor diferente a voluptuosidade dos seus rompentes e os areais de insondable transparencia. As illas e sargas amósannos o rostro máis indómito deste mar que non dá tregua ás ceifas diarias que os navíos tensan sobre as súas ondas. Santo Adrián, Cabo delas, rememóranos as lendas das travesías marítimas das míticas figuras do pasado que se repartiron por toda a nosa xeografía costeira. A costa tamén nos achega ata Punta Nariga, onde se ergue un dos máis fermosos e recoñecidos faros de Galicia, deseñado polo arquitecto César Portela. As torres de Mens transportannos cara ás terras do interior, levándonos a través do tempo e a memoria medieval que debuxa sobre a súa igrexa románica. Buño tráenos dende a máis remota tradición artesanal unha das mellores e máis representativas olerías de Galicia e, finalmente, o promontorio sobre o océano do Monte Neme, onde paisaxe, mito e lenda se xuntan para envolvernos na brétema da historia máis ancestral de Galicia. Estamos ao pé do Monte Neme, un maxestoso promontorio sobre o mar que se atopa en plena Costa da Morte, moi próximo ao emblemático lugar de Buño, un dos máis representativos e importantes centros de produción oleira de toda Galicia. O nome de Neme provén dunha deidade céltica denominada Német, bastante presente na toponimia galega repartida por toda a nosa xeografía. Nemeño, Nemanzo, Nemancos, Praia de Nemiña ou Aldea de Mendoia, en Tribes, que provén de Nemetóbriga, a cidade de Német. Esta deidade céltica está vinculada ás montañas e principalmente aos bosques sagrados que se acubillan en moitas delas por toda Galicia. O noso imaginario permítenos transportarnos aos druidas que nos seus rituais celebraban nestes bosques a procura da protección benefactora
desta deidade solar das montañas. Na milenaria fraga do sagrado, acoden o encontro da chamada do seu deus, druidas de bedraña ciencia e anterga sabedoría. Dende os dispares castros da contorna, van chegando vagarosamente co galano adobío da súa liñaxe. Din os vellos que antigamente na noite de San Xoán que bailaban as meigas, que se xuntaban as meigas da zona que bailaban aí. Outra versión é que cando se xuntaban as 7 tribus dos poboados celtas que había aquí de redor, que encendían unha fogata, e esa fogata tiñase que ver desde as 7 tribus, para saber que os xefes saían cada un para a súa casa. O druídico encontro arrodea entre rezos e alentos a divina presenza do benzoado Német. Deidade das deidades, das fraguentas paraxes solares, para renderlle culto en sagrada rolda de oratorias. Dos lugares de encontro de meigas e bruxas en Galicia, os máis importantes son a Praia das Areas Gordas en Cangas e este Monte Neme aquí, sobre a terra de Malpica e Carballo, que a través de innumerables historias é hoxe en día o principal referente dos aquelarres cos que se celebran o solsticio de verán na denominada Eira das Meigas. No cumio do Monte Neme existe este lugar que se chama a Eira das Meigas, que é o sitio principal, o centro de todos eses ritos druidas ancestrais dos que acabamos de falar. No medio desta maleza, polos bordes deste círculo, existe aínda o vestixio dun círculo de pedras, un círculo lítico, arqueolóxico, e que xa fora recollido e divulgado no seu momento por Murguía, no tomo primeiro da súa magna obra A Historia de Galicia. É un sitio redondo que antes tiña un valado de terra, agora síguese conservando, pero aunque noutra reforma nova. Antigamente, aí non nacía toxo, nin silvas, nin nada, era un redondel, todo rodoi. Ali non medra o toxo nin a erva, supónse que por algunha cousa especial, nadie sabe por qué. Un sitiño que é redondo ten ervas e nunca lle salen esas ervas, están sempre verdes. É unha mágoa que neste momento se atope en tal estado deplorable de conservación un círculo de pedras prehistórico que durante milleiros e milleiros de anos foi testemuño aquí de reunións de druidas, en actualidade incluso de aquelarres nocturnos na noite de San Xoán celebrados polas nosas meigas. A orixe das bruxas ou meigas remontase á noite dos tempos, non poderíamos ubicalo nun momento concreto, pero ten moitísimo que ver con ritos incluso precristiáns de magos, desde o oráculo de Delfos hasta moitísimos outros elementos deste tipo que atopamos ao longo da historia. O que si resulta evidente é que no caso concreto das bruxas, tal e como as entendemos hoxe en día, houve un proceso de cristianización un tanto curioso, porque en realidade sería unha descristianización, é dicir, darlle a volta completamente e convertir as bruxas nos malos da película. Creo que queda explicado que en meiga se decimos que significa maga. A maga é a sabia, é a curandeira que na tradición sabía as maneiras de dar curación a enfermidades tanto de tipo psíquico como de tipo físico. Que pasa? Que
esta meiga era portadora dunhos saberes que a Igrexa intentou combater, posto que entendía que ese poder non podía vir de outro sitio máis que de Deus, non? E demonizou todo aquilo que non fose acorde á ortodoxia. Demonizar significa cargar de atributos malvados aos personaxes que supostamente, e desde a óptica da Igrexa, fan o mal. No estalante balbordo da noite, fendo lume a noitebrega xuntanza de avesías sombras enlevadas pola éxtase satánica ata o arroubo dos rostros cinzados de loucura. De todos os elementos míticos ou mitolóxicos que podemos atopar en Galicia e en moitos outros lugares de Europa e do mundo, o das bruxas probablemente sexa o que está máis documentado de todos. Por qué? Pois por unha razón moi curiosa, porque nos deixaron unha morea de documentos precisamente quen máis perseguiu as bruxas, que foi a Inquisición. E a Inquisición fixo un repertorio inmenso, extraordinario de maldades das bruxas, non? Testemunhas, torturas, xuicios, etcétera, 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 que teñen unha credibilidade máis ben nula, pero que de alguna maneira si reflicten como vían todo ese mundo das bruxas. Bueno, a bruxa actual, a bruxa popular, é unha filla da Inquisición actualmente. Foi descrita pola Inquisición, esa descripción foi aplicada nos interrogatorios das mulleres acusadas de ser bruxas, por tanto, naqueles casos nos que se conserva documentación de interrogatorios coas torturas que xa sabemos e con todo eso, responde precisamente ao que querían oír os inquisidores, por tanto, digamos que se fixo un arquetipo de bruxa que seguramente non ten nada que ver co da meiga anterior, non? Que quedou borrada de algunha maneira do mapa. Inocente e branca e pura a velaíña da noite, atrapada entre a pérfida arañeira das animalias das tebras, conducida ao cadafalso do martirio, sen dó nin compaixón. Que é unha bruxa? Bueno, pois unha bruxa basicamente é unha muller, normalmente son mulleres, hai casos recollidos de bruxos tamén, pero son os menos. Son mulleres que fan un pacto co demo para conseguir unha serie de poderes que poderíamos calificar de sobrenaturais. O demo que lles pide a cambio é que utilicen eses poderes para facer o mal. Enfermar animais, queimar colleitas, inundalas, as colleitas, provocar males físicos nas persoas. Vai ser fea, vai ter verrugas na cara, pero vai ter capacidades máxicas, como por exemplo, sair da casa pola chimenea, despois de untarse coa untura maravillosa, e montar na súa vasoira, transportarse aquí ou acolá. Unha muller chega a ser bruxa de moitas maneiras. Unha, que seguramente a máis corrente, é herdar. Outra é sen querelo, por exemplo, por ser a sétima filla dunha serie de irmás, todas mulleres. E aínda que, digamos, a persoa, a muller, non queira ser bruxa, de alguna maneira está condenada a selo, non? Pero a bruxa, según a nosa tradición, normalmente é voluntaria. Chegará o momento en que sexa invitada a participar na comunidade das bruxas, sobre todo nun aquelarre de nivel local, e polo visto hai categorías. Pasará un tempo, adquirirá habilidades e será considerada unha bruxa maior para poder participar dos grandes aquelarres que se celebran ao cabo do ano. Acostuma a decirse tamén que unha bruxa non pode morrer hasta que non deixa unha herdeira, e o traspaso de poderes faise no leito de morte, entregándolle a vasoira máxica, coa que se trasladan aos aquelarres, descubríndolle, digamos, os segredos da bruxería. Na desmesura do bacanal encontro das servas do inferno, a macabra danza rodea a inocente vítima preparada ao nefasto sacrificio.
Para saber se unha muller é bruxa, que en principio e na súa vida normal non teñen por que diferenciarse das demais, só cando actúan como bruxas teñen diferencias físicas, hai moitos métodos e seguramente en cada parroquia, en cada lugar, haberá unha lista enorme. Unha das máis fiables sería que durante a misa o cura deixase aberto o misal nunha páxina determinada, co que se provoca que as bruxas que a cotío acostuman a ir á igrexa simplemente para disimular, para que non se sospeite delas, se deixa o misal aberto nesa páxina concreta, as bruxas non poden sair da igrexa. Ou ponse de mal xenio ou non se pode levantar da silla ou do banco onde está sentada, co cal queda identificada. Tamén meter algo na pía de auga bendita. Nuns sitios din algunha semente, en outros sitios din algunha punta, algún ferro. E tería simbólicamente o mesmo efecto. A bruxa non se podería mover do sitio onde está sentada. Outra maneira de identificalas tamén sería a través de, por exemplo, cando unha persoa se supón que está embruxada, coller a camisa desa persoa, mallala a paus, entón enseguida aparecerá a bruxa, en concreto, pedindo que, por favor, que se deixe de mallar esa camisa porque está repercutindo nela todos os paus que lle están dando a camisa. Un dos métodos que máis aparece nos relatos é o de detectar a bruxa cando se transforma en animal. E o máis socorrido é o da bruxa transformada en mosca. A bruxa pode facer moito dano, aí está a bruxa ou meiga chuchona, por exemplo, se sospeita que hai unha meiga chuchona, unha bruxa chuchona que está contribuindo a que un neno non mellore, enferme, non sei que, e se hai unha mosca polo cuarto, o mellor é darlle un golpe, cunha tralla, co que sexa. E se é unha bruxa, vai aparecer esa muller, xa en figura de muller, na súa cama toda magoada ou morta, se o golpe foi forte, non? Pero hai unha maneira de identificalas que a mí particularmente me resulta bastante curiosa e que din en algunhas zonas que se a bruxa, se conseguimos que a persoa sospeitosa de ser bruxa se sente nun sitio onde lle dá o sol, se clavamos un clavo na súa sombra, non será capaz de erguerse. Por tanto, seguramente hai máis métodos, probablemente todos teñen moito que ver co atrape simbólico da bruxa, non? Sexa en figura de muller normal, de persoa normal, ou sexa en figura de animal, porque as bruxas son grandes transformistas. Transformadas pola untura infernal, deformes criaturas do Averno acoden á maléfica chamada do seu Deus e Señor dos Infernos. Os principais métodos para defenderse das maldades das bruxas, tendo en conta que a bruxa que temos actualmente na nosa cultura popular é unha fabricación religiosa do mundo do cristianismo, pois levar cousas benditas, pois unha cruz, un anel con algunha figura de algún santo, e desde logo meterse en sagrado. Se hai algún perigo, mesmo debaixo da sombra dun cruceiro, que se considera incluída a sombra sagrado, te protexe das maldades dunha bruxa. Digamos que hai varios estadios de reunión das bruxas. Estarían, digamos, as reunións ordinarias, que incluso poden ser semanais, nun entorno inmediato, próximo a unha comarca. Para que se reúnen? Pues, bueno, para organizarse, para distribuir os seus traballos. Unha cousa moi curiosa que se acostuma a decir, para distribuir as moscas, repartir as moscas, incluso as pulgas, que despois botarán os animais para provocar enfermidades e provocar males á xente. Logo están os grandes encontros, que son os que chamamos aquelarres, que se soen celebrar sobre todo na noite de San Xoán e na noite de fin de ano, na noite de San Silvestre. Eses son os grandes aquelarres. Nos grandes aquelarres o demo acostuma a aparecer personificado como un macho cabrío ou como unha persoa mitade carneiro, mitade persona humana, digamos, e as bruxas teñenlle que rendir pleitesía a esa figura e practican algún ritual como bicar yucú e acordan, digamos, o reparto das maldades que teñen que facer cada ano, incluso con
penas para aquelas bruxas que pola razón que fose non cumpliran o cometido que se lles encomendara no aquelarre anterior. Os lugares de celebración de aquelarres son dispares segundo a zona donde preguntemos por eles. Acostuman a ser lugares, eso sí, afastados dos núcleos de poboación, pero o mesmo pode ser unha carballeira, como pode ser un areal, como pode ser un monte pelado, eso sí, gustanlle esos sitios especialmente despexados. Por exemplo, na miña terra en Mondoñedo reúnense no Monfadal e ese aquelarre sería de nivel baixo, de nivel inferior. Esas bruxas que se reúnen no Monte Monfadal xuntaríanse nun gran aquelarre cos do resto da Mariña de Lugo no Pico do Xistral. E logo están os famosísimos do Areal de Cangas de Coiro, o do Montefaro en Chantada, o da Espenuca en Coirós, hai moitos máis. Eu creo que hai aquelarres por todas partes, ou do Monte Neme entre Carballo e Malpica, non? Contaban que xe lle dijo que iban así, que bailaban, que había festas, e depois iban mirar víanse as pisadas, pero non sei máis. Aí dicían que antigamente, porque antigamente diz que dicía que había meigas, entende? Que había. Entonces aí sei que de noite, sei que bailaban aí. Din que se chamaba Eira das Meigas porque na noite de Cachelas, ou na noite de San Xoán, as meigas dos alrededores que se xuntaban ali a facer os seus bailes e os seus rituales. Que ainda falamos así, cando facemos a cachela, vamos lá arriba, dicir, ai non, eu non vou, outros tampouco. Normalmente o día de Cachelas, o 23 de junio, cada un fai as cachelas na súa casa, ou xuntanse uns cuantos veciños, facemos as reunións entre veciños, con sardiñas, churrasco, típico, despois tomas os seus licores, cántase e bailase, pero alá arriba non se suele ir. Non creo que teña medo, pero tampouco nunca se plantoxou ninguén subir aí arriba o día de San Xoán. O rito cristián da misa non pasa de ser a rememoración dun sacrificio, o sacrificio de Xesús Cristo. Nos aquelarres tamén de alguna maneira se vincula toda a ceremonia con sacrificio de animais, incluso en casos extremos, sacrificios humanos. Hai casos nos que din que sacrificaban nenos e que incluso remataban o aquelarre comendo a carne dos nenos sacrificados. Malfadada vida de efémero alento arrebatada nun instante, estoupou o seu latexo inmolado entre unha orxía de sangue e padecemento. Das montañas sagradas existentes en Galicia, esta é unha das máis importantes, non só pola súa orixe mitolóxica, conservada no seu nome dende hai milleiros de anos, senón polos propios restos arqueolóxicos e as fermosas lendas e historias que o pobo conservou ao longo de todos estes séculos. Entre as tebras da noite buligan infernais criaturas que habitan no Maxín, dispostas a atraparnos na escuridade dos nosos máis profundos medos. E así fechamos esta fermosa historia de druidas e meigas no tempo. Como vostedes puideron comprobar, Galicia conta con lugares sagrados que aínda conservan a memoria da grandeza e importancia que tiveron e aínda manteñen ao longo de todos estes anos. Ata o vindeiro programa cunha nova lenda viva.